Non se trata dun problema novo, senón que os veciños de Lousame levan anos sufrindo interrupcións no suministro eléctrico prácticamente todas as semanas. Que levamos xa anos incluso tendo todas as semanas, non todos os días, pero varios días a semana, todas as semanas, cortes de luz. A veces son pequenos, pero dá igual. Eso supón, pois, nunha persoa que este na súa casa teletraballando, nun alumno que este facendo tarefas para o seu colexio, que perda o que acaba de facer e volver, o sea, é unha pérdida de tempo de traballo e aparte que tamén estropea electrodomésticos. Ante a gravidade dos prexuizos que está a ocasionar esta situación, a alcaldesa remitiu un escrito á Xefatura Territorial da Consellería de Economía e Industria para que tome cartas no asunto. Teresa Villaverde explicou ademais que xa se lle ten requerido á empresa en numerosas ocasións para que subsane estas avarías sen que ata o momento o teña feito. A quen competa, como pode ser o que era antes Unión Fenosa, que é Naturgy, a Xefatura Territorial de Industria, o delegado desta empresa que acabo de decir, por favor, isto non pode suceder porque pagamos as facturas que xa sabemos todos o que nos está supoñendo nas economías públicas e privadas e creo que temos dereito a unhas condicións dignas de suministro eléctrico. Os cortes de luz non son o único problema que rexistra o municipio, cun acceso deficitario a internet nalgúns núcleos de poboación e outros aos que nin tan sequera chega o sinal de televisión. Nos pasa o mesmo ca rede de internet, que os accesos que hai en moitas aldeas son deficitarios, lles pasa tamén na señal de televisión en moi poucos sitios, pero tamén nos pasa, pero ora todo eso estamos traballando sobre elo e indo contactando coas administracións que temos que facer, pero tamén quero facelo público porque creo que non hai dereito a que haxa cortes de luz continuos todas as semanas.